A Xunta e as confrarías analizan a situación dos bancos marisqueiros logo das chuvias rexistradas nas últimas semanas. A praia de Testal cubriuse de berberechos mortos polo descenso da salinidade. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, e a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez, reuníronse cos presidentes da Federación Galega e das Federacións Provinciais de Confrarías de Pescadores onte para tratar temas de interese para o sector, unha xuntanza de traballo na que se afondou no marisqueo a pé. Sabedes que o baremo se establece por orde, por unha disposición da Consellería. Estamos renovando, estamos revisando porque eles nos comunican unhas necesidades, nos escoitamos, intentamos dar cobertura que poidan adaptar a normativa ao que les precisan para traballar e aproveitando este encontro analizamos, estivemos evaluando a situación actual dos bancos marisqueiros, sobre todo pola afectación dos episodios de choiva que estamos sufrindo. E coa previsión de que seguirán presentes na próxima semana. Estivemos analizando a evolución de distintos parámetros, como por exemplo pode ser a salinidade, e ver a situación e ver a evolución deste parámetro e da afectación dos bancos. Simplemente unha revisión periódica da situación. Situación que está a afectar a bancos marisqueiros da zona, como de Noia. A confraría estima que a mortandade do berberecho na zona intermareal é superior ao 60%, logo de que unha gran cantidade deste bivalvo morto cubrise a praia de Testal. Vin na prensa a foto desa praia onde había conchas de moluscos. É algo que sucede cada certo tempo, sobre todo cando hai temporal e ven estes ventos, estas baixadas de mareas, non temos constancia, agora mesmo non temos información técnica dos técnicos sobre este episodio. Como sempre, unha vez que nos chega a información técnica, evidentemente analizaremos a situación. O sector ten o foco posto na situación do marisqueo, xa que os bancos teñen cada vez menos cantidade de recurso de talla comercial. Villaverde afirmou que o punto de partida son as mostraxes de outono, valoración que se fai xusto antes de comezar o inverno. E ahora mesmo evaluamos os parámetros, evaluamos o seguimento dos bancos. Hai bancos que estaban ben, normalmente, salvo en algún deles concretamente, había cría e había tallas precomerciais, a abundancia de talla precomercial é moito deles. Ahora mesmo hai que facer un seguimento deses bancos, un seguimento deses parámetros e unha vez que cheguen os mostraxes de primavera, ver un pouco como quedan e como o estado no que están. Pero desde o muestreo de otoño hasta o futuro muestreo de primavera, farase tamén un seguimento e falarase unha evaluación para poder ver que medidas hai que adoptar para poder velar pola optimización da produción do banco. A conselleira do Mar destacou que os técnicos están a realizar un control continuo dos principais parámetros ambientais que poden afectar o recurso, como a temperatura, o pH ou a salinidade das augas, co obxectivo de avaliar os posibles riscos para a supervivencia e viabilidade dos moluscos. Cando haxa unha avaliación máis completa da situación do recurso, analizará co sector as actuacións conxuntas que se podan poñer en marcha.